A mellor festa do mundo, sin dúbida ningunha. Despois dos Vivas a San Roque, con este primeiro caldeiro comezou a Festa da Auga de Vilagarcía. A festa comezou hai 41 anos, cando trasladaban o San Roque á súa capela. Nun día de calor, os que levaban a imaxe do Santo ao lombo comezaron a pedir auga. E empezaron a pedir a xente, os veciños polo balcón, por favor, botades un poquinho de auga que fai moito calor. E lles veu parecer super divertido aquelo, e a de cada ano se lle acompañaba máis xente, e máis xente, ata 40 anos despois, 40 e pico anos despois, se convertiu no que é a día de hoxe. Desde entón, a Festa da Auga atrae cada 16 de agosto milleiros de persoas, a maioría de Vilagarcía, pero tamén moitas de fora. Ahora vamos a intentar mollarnos. E hai que ir para casa, durmes unhas horas e despois retomas, isto é o mellor que hai. Hai que enrenjancha, pero eso xa son chiquilladas. A San Roque fixérono bailar como un máis da festa, pero por ser o patrón de Vilagarcía foi o único que hoxe non saiu mollado.